Bueno, pois o carbón vegetal é moi difícil de elaborar. Había que arrancar a uz, porque a uz hai nas que delas facían bolas, moitas bolas os rapaces daquela que se xogaba ao billar cos bolos. Entón arrancaban esas uces un montón delas. Unha vez arrancadas unha partida grande, porque cando facían igual facían 5 ou 6 cargas ou máis, menos poucas veces, porque era caro facelo. Había que facer un ollo moi grande na terra, e limpiábase ben, e despois ali puñan as cepas, e queimábanos todas, iban ardendo e queimábanas dunha forma que ardían, pero non pasalas. Había que queimalas, pero sin pasalas, porque se pasaban, se as pasaba, perdían a calidad. De suerte que os carboeiros xa estaban moi preparados, que eran señores paisanos da aldea, especialmente onde se fazia máis todo era na Fonsagrada, no partido e ayuntamiento da Fonsagrada. Despois había pueblos, que lle podo nombrar unha dúcia deles, onde facían carbón. Estábamos ca elaboración. Pois nesa elaboración facían ese ollo tan grande e queimábano desa maneira. E unha vez que o queimaban todo, sin pasalo nada, pois había que cubrilo todo con terrós, con componente do campo, con terrós que non respirara pouco nem moito, porque se respiraba, ardíalles todo. E entón ali quedaba iso intacto, non respiraba nada, e igual facían 8 cargas, que 10 cargas, que máis de 10, 12 nunca, porque era un ollo moi grandísimo. E iso xuntábanse ou 2 ou 3 amigos ou familia, era como o facían. E despois, unha vez feito, sacábano e envasábase en sacos e portábano a meira en caballerías, que tiñan que vir, levantarse así ás 2 da mañá, se cadra, ou antes, para vir cunha carguiña a meira, porque era moi lejos. Había que vir dun punto que se chamaba, por exemplo, pois Mourisco, outro punto chamábase, Vilares. Eran os puntos claves donde había cepa. En Oleiras tamén había cepa. Bueno, en 7 ou 8 pueblos non vamos deixar un por un. 7 ou 8 pueblos viñan con ese carbón. E como a veces non tiñan medios, pois teían menos. Se tiñan medios de portala, porque cando chegaban a meira vendían canto colían. O sea, na máis chegar xa vendían todo, que se poñía na plaza de Meira. Era o artículo número 1. Se o non poñían xa vendían todo.